Houbo un tempo no que o Papa, o emperador de Roma e un dos principais pensadores do cristianismo da época compartían, segundo moitos historiadores, o lugar de orixe, Galaequia. Situámonos no século IV, a finais, ano 380 aproximadamente. Na historia houbo tres papas nados na actual España, San Dámaso I, Calixto III e Alexandre VI. Co pontificado de Dámaso, o cristianismo converteuse en religión oficial do imperio. Foi el quen encargou a tradución da Biblia ao latín vulgar. Introduciu no rito o uso da palabra hebraica aleluia e combateu as numerosas herexías que atacaban o dogma, entre elas o pristilianismo. Houbo 4 emperadores hispanos, Traxano, Adriano, Teodosio e Magno Clemente Máximo, posiblemente nado en Galaequia. General, emperador, gobernador de Hispania, da Galia e de Britania, gobernou co respaldo das súas lexións, os seus soldados proclamaron o emperador, e coa fe como arma política. E logo estaba Pristiliano, o bispo da actual Ávila. Proclamaba a igualdade entre homes e mulleres, entre ricos e pobres, a comunión coa natureza e a separación do poder da Igrexa co poder imperial. Recomendou ler os evanxeos apócrifos e denunciou a corrupción enquistada no imperio. As súas ideas prenderon con forza en Galaequia. 10 dos 11 bispos da provincia seguían as súas doutrinas. O Papa Dámaso e o emperador Máximo aliáronse contra el. Pristiliano e as súas ideas eran demasiado perigosos. No ano 385, morto xa Dámaso, o emperador Máximo ordenou decapitar a Pristiliano en Tréveris. Foi a primeira vez na historia que o Estado executou un cristián por motivos doutrinais. A lenda di que os seus discípulos trouxeron o corpo de Pristiliano de volta a Galaequia desde a actual Alemaña. Algúns aseguran que están enterrados no concello de Bóveda, na provincia de Lugo. Pero autores como Claudio Sánchez Albornoz ou Miguel de Unamuno manteñen a tese de que os restos que os católicos veneran hoxe en Santiago non son os do apóstolo, senón os do primeiro gran disidente da historia da Igrexa.